A alcaldesa de Lousame rexeita a posibilidade de fusionar o seu concello co de Noia. Teresa Villaverde afirma que esta opción nunca estivo en riba da súa mesa. Non é un acontecemento que se adoita producirse, pero sí que se ten vivido en algunha ocasión a fusión de dous concellos. Nos últimos días saiu a debate esta posibilidade entre dous municipios da comarca, Noia e Lousame. Sen embargo, a alcaldesa lousamía, Teresa Villaverde, descartou a posibilidade. A miña xenda de traballo, que é complicada, como será de todos os alcaldes, supoño, se te dedicas ao concello, non está nin estuvo o tema da fusión. Eu non podo falar a 10 anos, a 20 anos, porque non sei o que vai a pasar. Hoxe en día, desde logo, eu non falo nunca deso porque nunca estuvo na miña xenda política. Non o vai a estar durante esta legislatura. E sempre que vamos a supoñer que eu estivese no Concello no momento en que se di, como di pois a prensa estes días, que iso vai a ser, vai estar sobre a mesa. Non quero que me nomeen a min, porque eu non teño sobre a miña mesa ese tema. E segundo, se o estivera, eu tiña que ter garantido por escrito o que iba a repercutir en beneficio dos meus veciños. Que non tivera un servizo menos, ninguna infraestructura menos da que desfrutan na actualidade. Beneficiaran a toda a poboación. Pero ora o que sí quero deixar clarísimo é que na miña axenda política como alcaldesa de xestión de un concello, que é o que me dedico enteiramente, non está ahora mesmo, ni nunca estuvo ese tema. Se outros o teñen, que falen deles, pero eu non. E apunta que o camiño actual é seguir traballando na mellora de Lousame. Nos acabamos de celebrar o congreso local e eu hai que darlle paso a novas xeracións, hai que non ser egoísta, sino xeneroso para que todo siga funcionando ben, que repercutirá tamén en toda a poboación. Pero, volvo a repetir, nunca estuvo, nin me ocupa, nin siquiera un minuto da miña vida pensar en ese tema que non o vou a pronunciar. Eu dedícome a Lousame, vou a seguir traballando por Lousame mentras mo permitan todas as circunstancias. Quen recalcou a súa postura ao respecto. Cada un é dono dos seus silencios, esclavo das súas palabras.